Comezamos o carrolda de prensa para dar conta dos acordos, escoitas, non? Os audios dos acordos de xunta de goberno no día de hoxe, como sempre, logo poñermo dispor para aclaracións sobre os mesmos ou sobre outras cuestións de ámbito local, nacional, internacional ou chamalle X. Os primeiros puntos teñen que ver con as concesións de licencias, tanto para demoler unha estrutura en ruína no lugar de Folgoso, como para executar a instalación dun ascensor na Rúa dos Concheiros, como para executar obras de ampliación dunha vivenda unifamiliar na Rúa de Torreira, tamén obras de construción dunha vivenda unifamiliar no lugar de Son de Abaixo, obras de rehabilitación dunha vivenda situada na Rúa do Medio número 24, obras de construción dunha vivenda unifamiliar no lugar do Valado do Eixo, e tamén unha licencia para a construción dunha nova instalación de suministro de carburantes e instalacións complementarias de lavado de coches na avenida Cruceiro da Coruña. Hai unha denegación no punto 9 dunha licencia por non cumplir cos requisitos técnicos exixibles para a legalización dunhas obras para a adecuación dunha edificación para vivenda de uso turístico na Rúa Altavista número 17. Logo do punto 10 ao punto 13 teñen que ver todos con segregacións e parcelacións de determinadas propiedades. E o punto 14 ten que ver ca adxudicación do contrato de servicio de colaboración na tramitación dos expedientes sancionadores do Departamento de Medio Ambiente, con esas cantidades que coido que tedes no voso resumo, e que son 37.926 euros con IBE, desglosado tedes no voso resumo. Hai, no punto 15, a aprobación definitiva do proxecto correxido da actuación na avenida de Vilagarcía, longa historia esta, que resumo co feito de que herdamos un proxecto que non tiña o estudio do camiño e o estudio do patrimonio que hubo que tramitar para ter autorización de patrimonio, como foi a actuación na avenida de Vilagarcía. Se deu o plácet, correximos o proxecto, mandámoslo á Diputación, que é quen asume todos os custos desa actuación. Se obrigou a facer unha serie de correccións puntuais e nestes momentos este deberá ser o proxecto definitivo. Sabedes que é unha actuación da avenida de Vilagarcía financiada pola Diputación, e agora iniciaríase o que é a contratación. A corrección da Diputación son correccións que non afectan ao proxecto nin as cantidades, son cuestións técnicas menores, e con esta tramitación prolongada e tortuosa deberamos por remate o que debe ser o inicio da contratación deste proxecto para a reforma dunha rúa importante no ensanche de Compostela. Temos tamén unha proposta da área de Concha Fernández para dar conta dunha condonación da débeda co Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. O Concello tiña débedas co Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade dos anos 2012 e 2013, no cal non se abonou unha cantidade que creo que andaba aproximadamente en 13.000 euros. O que chamamos un acordo co Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade é de buscar unha condonación da débeda e de facer un aumento nas aportacións que xa ven facendo o Concello nestes últimos anos para o Fondo Galego de Cooperación nos vindeiros exercicios. Como podes ver, a cantidade anual pois se o que nos condona o fondo son 13.000 euros, pois é un pouco máis de 6.500, e o compromiso que hai para futuros exercicios é aumentar esa cantidade. O Concello xa pagou a anualidade de 2014-2015, que tamén se debedaba, tamén abonou ao 2016, pero o que se acordou por imposibilidade de abonarse para os exercicios tan anteriores, pois esa condenación e ese compromiso a futuro de aportar máis cantidades. Hai unha proposta tamén de Concha relativa á aprobación de diversos convenios que ustedes ali especificados no resumo con moitas asociacións do eido do social por unha cantidade total de 235.500 euros e que figuran nos orzamentos deste ano. Hai tamén a proposta de aprobar as bases reguladoras e a convocatoria para a concesión
de bolsas de comedor e de adquisición de material escolar e de actividades extraescolares para o alumnado dos centros docentes públicos e concertados. Para o curso 2017-2018, sabedes que o ano pasado provocouse un aumento casi do 100% nesa partida, que se sigue mantendo nestes momentos a cuantía que é de 360.000 euros, se ben sempre se pode incrementar en función das solicitudes presentadas e de acordo coa disponibilidade de crédito, pero entendemos como unha partida ambiciosa que de momento está dándolle cobertura ás demandas deste tipo de bolsas. Hai unha resolución dunha bolsa de comedor escolar por unha causa sobrevida, que é unha cuestión menor. Aí hai varias adxudicacións de contratos para executar obras. A primeira, no punto 20, obras de mellora da pavimentación dos viais nas parroquias de Busto e Marantes, e tamén na seguinte actuación para mellorar a rehabilitación dos pavimentos nos viais das parroquias de Villestro, Eixo e Arins, todas vencellados a plans da Diputación, e que unha vez adxudicado, pois en breve comenzarán os seus traballos unha vez que consigamos de alguna maneira executar a asinatura do contrato e o papeleo variado que hai antes de cada actuación. Como vedes, todas as actuacións que se están facendo con esas obras son do plan da Diputación, son na zona rural, porque forma parte do programa de reequilibrio territorial e entendemos que é importante facer ese esforzo de investimento en estas parroquias. Hai a proposta da alcaldía que xa se fixo por decreto nas competencias que eran competencia da alcaldía no seu día e hoxe en Xunta de Goberno relativa á devolución de todas as competencias para Jorge Duarte que foran atribuídas temporalmente mentras non se resolveran as dilixencias previas por Xanduro. Hai unhas que eran de decreto da alcaldía que foi no mesmo día da chegada do arquivo das dilixencias e outras que son de Xunta de Goberno e que se devolveron no día de hoxe que completan a totalidade das competencias en licencias e en sancionadores. Continúase ca creación de novas residencias de creación artística na sala de Salvador Magán en Santa Marta dentro do proxecto de artes escénicas de 2017. En este caso que vai unha residencia artística de Carolina Fernández no período que vai do 22 de maio ao 11 de xuño. Logo tamén hai unha proposta de corrección de erro nun acordo de xunta de goberno no que ten que ver unha cantidade de devolución dunha fianza. Hai tamén unha proposta de alcaldía para aceptar unha subvención concedida pola Deputación da Coruña para o reforzo do servicio de normalización lingüística mediante a incorporación dun novo técnico dunha cantidade de 12.000 euros que dá a Diputación para poder incorporar reforzos de personal no servicio de normalización lingüística. Hai tamén a aprobación dun convenio de colaboración entre o Concello e a Fundación Cidade da Cultura para a promoción e celebración, entre outras instalacións, do programa Compostela Móvese, que sabedes que foi presentado aquí en varias ocasións, un programa da área de promoción económica, de emprendemento e de iniciativas, que se celebra en varias instalacións, fundamentalmente na do Cersia, que ven logo no seguinte punto. Este é un convenio para empregar tamén instalacións da Cidade de Cultura e diversificar o que son as actuacións deste Compostela Móvese e que se asina e se aproba na Xunta de Goberno de hoxe ca Cidade da Cultura. Hai tamén a aprobación dunhas normas de uso do Cersia para o emprego do programa que antes comentaba e que se ven desenvolvendo no mesmo que o de Compostela Móvese 2017 e logo hai unha serie de recoñecementos extraxudiciais de facturas menores ao longo do ano no punto 28, que non sei se é este. É dicir, son ascensores de mensaxería por imputarse un novo exercicio, pero son cantidades menores, 2.000, 1.069, 1.013 euros. Eso na relación de asuntos ordinarios. Na relación de urxencias, dase conta do convenio que se asinou entre a Deputación da Coruña e o Concello de Santiago por os espectáculos da Rede Cultural 2017, que xa se foron anunciados, sino que o Concello pon 2/3 do custe e a Deputación financia 1/3 e afecta a varios ámbitos.
Vólvese a aprobar a convocatoria do cuarto concurso de proxectos de publicidade comercial en galego que se ven desenvolvendo nos últimos exercicios e que de alguna maneira positiviza e premia aqueles comercios que teñen iniciativas de desenvolvemento e de promoción vencelladas tamén ao emprego da lingua no eido económico, cunha cantidade total de 10.000 euros para repartir en 2 premios de 5.000 euros cada un. Hai tamén, e apróbase ao convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o Club de Atletismo Fontes do Sar, que figuraba nos orzamentos unhas subvencións nominativas para o desenvolvemento que foi a terceira edición da carreira nocturna Santiago 10 kilómetros. É unha achega do Concello esta proba de 12.000 euros. Dase conta tamén da asinatura dun convenio entre o Concello, entre o Departamento de Políticas Sociais e a dirección do CICP de formación de Compostela para a realización de prácticas de 2 persoas, tanto na UMAD como nos servicios sociais, prácticas dentro do programa de formación destes centros. E hai tamén unha proposta da área de mocidade pola que se aproban as bases que de alguna maneira van a marcar as subvencións destinadas a entidades locais de Galicia para a posta en marcha de iniciativas locais dirixidas á xuventude. Son actividades destinadas á mocidade entre 14 e 30 anos. A subvención que se solicita é de 5.826,68 euros. E logo hai tamén a aprobación dos recoñecementos extrajudiciais de crédito tamén por cuestións menores, de facturas menores, en este caso non son recoñecementos de cuantía. E isto un pouco todos os puntos da Xunta de Goberno. O cal, se queredes aclaración de algún deles, ampliación ou outras preguntas, aquí estamos. Pois ahora que o proxecto definitivo hai que contratala. Concello. As obras sempre financiadas pola Diputación, a licitación foi sempre o Concello e o financiamento neste caso é casi mayoritario da Diputación. Creo que sempre supera un 85% o financiamento. Son os programas da Diputación. O que pasa é que a Diputación neste caso ten que dar o plácet ao proxecto. E previamente o proxecto xa fora contratado, fora anulada a contratación porque non se fixera o estudio de impacto patrimonial ou pasar o Camiño de Santiago e tivera que facerse a tramitación polo Departamento de Patrimonio da Xunta. Bueno, unha tramitación tortuosa que xa empeza a ver a luz. Alguna pregunta máis? Pero eso non o sabe Rubén. Pois agora collemos a aprobación inicial e iniciamos a tramitación da exposición pública que vai a durar un mes e na que non sabemos que vai a pasar porque no momento no que se poden presentar recursos, onte no pleno anunciou o Partido Socialista que iba a presentar un recurso, noutros procesos de municipalización tense incluso personal dende a iniciativa privada tamén ao propio Goberno Central e o que seguimos é que a tramitación no tramo final, non? Si non hai ninguna resolución judicial que lle dé dereitos na explotación do servicio a outra empresa, pois o lóxico sería resolver os recursos cando cheguen e ir a un pleno a aprobación definitiva. Pero eso sabe o Rubén, que é un home moi formado despois de moitos anos. Se non houbera a cuestión judicial, digamos, fora a favor do goberno, no sentido que non se puxeran máis problemas ni nada, cando poderíamos estar vendo realmente a fin dese expediente, a aprobación definitiva? Pois o tempo que tarde en publicarse a municipalización, o mes de prazo e logo resolveros, pero sempre despois dun mes, porque o mes de exposición pública non te libera a ninguén, non? Pero estaríamos a falar de ir a aprobación definitiva para resolver os recursos, si se plantexan, outras veces non se plantexan, e pois despois do mes de exposición, non? Xogamos con ese plazo que está marcado por lei. Rubén anunció ya que iba a presentar alegaciones al proceso porque considera que hay una serie de errores que podrían provocar que
quedar anulado todo el proceso. Cuestiones técnicas, claro. Bueno, Ya vas a mencionar o pleno. sí, eu discrepo moito de determinadas valoracións que fai o portavoz Rubén Cela e para compensar esa discrepancia agradezo moito o seu voto favorable á iniciativa. A veces facer determinadas traduccións dun proceso de 16 meses é complicado, pero nos entendemos que o proceso non é pacífico, xa o dixemos en moitos momentos, pero foi moi consistente. Eu non veño cun grado de descoñecemento que son os procesos de municipalización e este, bueno, 16 meses con un traballo de fondo moi grande. O proceso non é pacífico, pero non é pacífico internamente na casa, non é pacífico en todo o que ten que ver a municipalización, non é pacífico cas concesionarias e non é pacífico con Montoro, non? Entón, está moi ameazado. Garantía absoluta do proceso non hai. Nos sempre apoiamos a nosa decisión política naqueles informes, eu decía onte, que favorecen o que é a perspectiva do servicio público. É dicir, se hai informes contraditorios respecto á maquinaria, nos vamos a apoiar naqueles que afirman que a maquinaria é do Concello. Se hai informes contraditorios co personal, nos vamos a apoiar naqueles que lle dan as máximas garantías ao persoal para poder prestar o servicio. Porque sabemos que o proceso aquí e na China, en estes momentos, na China o mellor non, pero non teñen o proceso da recuperación de servicios, pois aquí e noutras partes do Estado non é pacífico. Non é pacífico porque se está vendo que o propio Goberno Central se ten personado na municipalización da auga de Valladolid, que a propia iniciativa privada a través das asociacións de empresarios se ten personada na municipalización de outros servicios en Zaragoza e non vai a ser pacífico, nin dende o punto de vista xurídico, nin dende o punto de vista de interpretación, porque no fondo hai un debate que non é menor. Antes da crise, calquera podía recuperar servicios. Curiosamente, ninguén o recuperou, cando era moi fácil. Todos están externalizados na maioría dos concellos. Agora, hai a percepción de que hai que recuperar servicios porque son máis eficientes e porque tamén dan unha medida da soberanía do concello. Cales os que se poidan, cantos os que se poidan. Xa vedes que a complexidade de recuperar un é terrible, as resistencias son moitas. E nos estamos neso, pero hai moitas resistencias, é verdade. E eu agradezo o voto favorable de Rubén, a pesar das súas discrepancias. Eu non comparto as súas discrepancias e espero que, se presenta alegacións, non nos faga traballar moito, porque nos fan traballar moito e logo nos din que vamos lentos. É como el perro del hortelano. También insistían que si se hubiese concedido el servicio a la empresa que decía el juzgado en noviembre del 2020. Pero eso non é así. Eso é unha cuestión que xa lle rebatín onte no pleno. Eso non é posible. Rubén aí faise trampas ao solitario. En 2015 chega unha sentencia que anula a concesión e a sentencia non lle dá ningún dereito a ningunha das outras empresas. Non lle dá. E iso en outras ocasións sí que ten acontecido. Anulouse a concesión de escolas infantís durante este mandato dunha empresa para outra e na resolución xudicial obrígase a retrotraer o concurso e lle dá dereitos a outra das empresas. E en estes momentos hai outras empresas, outras escolas infantiles que están sendo xestionadas por outra concesión, por unha sentencia xudicial. E ten acontecido noutras concesións. Neste caso, polos motivos que sexa, a sentencia non lle daba dereitos a outras empresas. O informe do por aquel entón secretario municipal di que entende que esa sentencia non darlle dereitos a outras empresas habilita o Concello a iniciar o proceso que entenda mellor de xestión e é cando iniciamos a remunicipalización. E, curiosamente, as outras empresas que estaban no concurso en ese momento non piden unha aclaración de sentencia, que eran as únicas que o podían facer por ser parte implicada, ou non presentan un recurso de incidencia. Non o fan. Entón, cando Rubén onte no pleno decía isto teríase solventado se o tiveramos dado a outra empresa. Non podíamos. Eso non é verdade. Me extrañame que el faga esa argumentación, porque ele é unha persoa formada en ese sentido e sabe que non é verdade. Ele ao mellor non comparte a interpretación que naquel momento fixo o secretario dicindo que entón nos podíamos decidir o modelo que entendíamos máis axeitado. Ele o ten explicitado en pleno que non a comparte, pero era o secretario municipal. Se a nós, por aquel entón, o secretario municipal nos di que non podemos iniciar ningún proceso, non o iniciamos. De feito, a nós nos deu sobrevido, nós tiñamos outros obxectivos para recuperar servicios, non era a hora o guindastre.
Pero até agora, servicios que non contábamos, como asesoría xurídica, que xa recuperamos, ou como este, son sobrevidos, porque se van dando a posibilidade de facelos. Entón, eso non é así, pero non é así porque o expediente o teño moi estudiado. Curiosamente, a empresa naquel momento non exixe os seus dereitos, nin reclama xudicialmente. E o fai o 31 de xaneiro deste ano. Eu creo, dixen onte no pleno, que buscando unha compensación económica. Porque se quixeras prestar o servicio por aquel entón, terías presentado un recurso ou terías presentado unha aclaración de sentencia. Sobre todo cando sabías que o Concello tiraba cun novo modelo de xestión. Nós non podíamos naquele momento terlle dado a outra empresa a prestación do servicio, nin retrotraer o concurso, ca sentencia como foi. Por lo tanto, eso non é verdade. Outra cousa que agora a empresa reclame e un xuiz diga que entende que sí que ten dereito a prestalo. Bueno, eso será o que poderá poñer en cuestión o proceso. O resto son obstáculos que nós vamos a combatir. Non imos a combatir un pronunciamento judicial, sobre todo se é definitivo ou non hai posibilidade de recurso, non o imos a compartir. Ímolo compartir o recurso judicial, pero non imos a compartir calquer outro obstáculo político, porque entendemos que estamos habilitados para intentar recuperar servicios. É bo. Hai concellos do PP que recuperaron servicios, do PSOE, das Mareas, da Unidade Popular. É eficiente, é bo que un concello, dentro da súa carteira de prestación de servicios, poda recuperar para xestión algúns. O Consello de Contas no 2011 recomenda que os concellos empezan a recuperar servicios, que son máis eficientes, é bo. O que pasa que hai unhas resistencias que parece isto o sacrosanto cáliz del neoliberalismo. Eu nunca tantas garantías se exixiron, eu dicía onte, para recuperar servicios a unha institución e non para externalizalos. Para externalizalos nadie pide nada. Se saca un pliego, se saca o concurso, se presentan as empresas e o levan. Para recuperalo, unha cruzada divina. 27 informes, 15 meses, múltiples reunións, cambios de obxecto social. Eso que demostra que en estos momentos non hai interese de importantes sectores para que os concellos recuperen servicios. Por qué? Porque na crise entendeuse que un dos espacios de negocio estaban tamén nos servicios locais. Entón, se os concellos empezan a recuperar servicios como da auga, como tal, que vai ser das concesionarias? Bueno, hoxe volvo a ter outra reunión ca Escola Municipal de Música, sumadas múltiples reunións que hubo ca AMPA do Apóstol Santiago, non? En todo momento, dende o Concello, intentouse a búsqueda dunha cohabitación e de intentar habilitar espacios compartidos que satisfaceran as partes. É certo que eso non fomos capaces de conseguilo, a pesar de que había unha cohabitación dende 2003, 2004. Non fomos capaces de conseguilo por múltiples motivos. Unha era porque o colexo estaba aumentando o número de alumnados, que non era a situación que no seu momento se daba cando se instalou ali a Escola Municipal de Música. E logo, seguramente, porque no propio proceso se foron gañando as posicións de máximos das partes e non as posicións da cohabitación, non? Entón, eu son consciente de que hai un conflito de convivencia que incluso afecta a varias administracións. En estes momentos, as demandas da Escola Municipal de Música están centradas tanto na Xunta como no Concello, tamén as da AMPA, e son consciente de que incluso pode haber un problema de convivencia como está habendo en estes últimos meses, non? Entón, non había solucións fáciles, é certo con un acordo plenario, buscando o traslado da Escola Municipal de Música, e é certo que nos orzamentos iba unha cantidade para redactar un proxecto e buscar unha nova edificación próxima ao conservatorio, que eran as posibilidades que se barallaban, pero a medio prazo, entendede? Que unha cousa é redactar o proxecto, iniciar a licitación, facelo, estamos a falar a 2-3 anos, non? Nos últimos 2 meses surdiu unha posibilidade que eu hoxe ya trasladarei as partes, xa trasladei aos portavoces municipais, e que estivo a ser traballada con toda a discreción dende a alcaldía porque, afectaba a outras administracións, non? Como era a posibilidade de ubicar a Escola Municipal de Música na Escola de Altos Estudios Musicais
dependentes do consorcio na finca de Vista Alegre. Esta é un edificio singular que alberga en horario de mañán a unha escola de altos estudios musicais vencellados á Real Filarmonía, que nas dimensións e nas características millora o que sería a ubicación actual da Escola Municipal de Música e que creemos que é unha opción que nestes momentos é unha opción consistente para poder valorar unha nova ubicación da Escola Municipal de Música sin facer un desembolso económico. Por que se traballou dende a alcaldía con moita discreción? Bueno, porque a titularidade e a propiedade da escola é do consorcio, que, como sabedes, está configurada polo Goberno Central como socio maioritario, a Consellería de Cultura, que ten tamén participacións importantes, e o Concello, que tan só ten un 15% de participacións, e porque antes de valorar calquer posibilidade, pois había que ver a disponibilidade, non? En estes momentos, tanto a Consellería de Cultura, a través do seu secretario xeral, como o Goberno Central, deron luz verde a estudiar esta posibilidade e queda trasladarlle as partes. Crear unha comisión nas vindeiras semanas, tanto por parte do Concello como do Consorcio, e tomar a decisión definitiva en xuño en caso de que haxa viabilidade. É unha oportunidade, bueno, nos creemos que é unha gran oportunidade para poder solventar este conflito. Primeiro porque, en caso de ubicarse ali a Escola Municipal de Música, melloraría a ubicación actual. Non hai ningún parámetro que sea peor que o actual. Segundo, porque é un espacio de excelencia musical habilitado. Xa non habría que facer desembolso económico de ningún tipo. Terceiro, porque non habría incompatibilidade co funcionamento da Escola de Altos Estudios Musicais, que depende da Real Filarmonía por cuestión de horarios. E cuarto, porque eso liberaría espacio no famoso Triángulo das Bermudas do Apóstolo Santiago, onde, ademais do ensino público reglado e da Escola Municipal de Música, sabedes que está o Centro Xove e que está tamén o tecido asociativo, compartindo o mesmo espacio, non? E liberaría un espacio moi importante do Colexio Apóstolo Santiago, incluso que xa está condicionado, porque aí se fixa unha inversión importante no seu momento para a Escola Municipal de Música. Están informados os portavoces, temos o place das administracións e o que tocaría agora é crear unha comisión entre o Concello e o Consorcio para, na comisión executiva de xuño, ter un pouco xa un estudio definitivo, pero eu son moi optimista, porque se leva facendo un traballo de 2 meses silente para intentar antepoñer os intereses da cidade sobre calquer outro interés de parte no conflito e con moita colaboración por parte do Secretario Xeral da Consellería de Cultura, tamén do Goberno Central, dos propios responsables do consorcio e bueno, non podemos cantar victoria de maneira definitiva, pero que hoxe informarei as partes, tanto a Escola Municipal de Música, que mañán teñen un acto reivindicativo, como a AMPA. A situación nestes momentos non era boa. Sabedes que a solución que se estaba impulsando dende a Xefatura Territorial de Educación era eliminar o salón de actos para ampliar o centro escolar. Aí perdía o centro escolar porque renunciaba a un salón de actos, perdía a Escola Municipal de Música porque renunciaba a unha zona tamén para poder facer actuacións. E sabíamos que era unha salida que non satisfacía a ninguna das partes e creemos que con esta todo o mundo gaña. É deso dos que os xogadores chaman win-win. ¿Qué daría para que pueda formalizarse? Pois que daría en estes momentos a adopción do acordo por parte do Consorcio na Comisión Executiva de xuño, que é a seguinte, e previamente o estudio de campo tanto do Consorcio como do Concello. Evidentemente hai traballos previos. Estes 2 meses non só se buscou o plazo, sino estudiar que había compatibilidade. É unha zona céntrica, é un edificio noble, está na finca de Vista Alegre, está habilitado e había que ver que había primeiro compatibilidade de horario. Sabedes que a Escola Municipal de Música é de tarde, a Escola de Altos Estudios Musicais opera de mañán en grupos moi reducidos e logo que reunía as condicións de espacios e técnicos, o espacio superior na Escola de Altos Estudios Musicales, e non hai ningún parámetro que empeore, todos melloran. Condicións das salas, salón de actos, teñen un pequeno auditorio. Bueno, leva sendo un traballo que destas semanas bastante... Non, imos vendo, como decía hoxe un compañero nunha entrevista, como ciclista, non? Pero creo que sí, claro, porque está habilitado xa.
non? Pero creo que o que toca agora estas semanas, unha vez que temos o apoio das diferentes administracións no consorcio e están informados os portavoces, que esa comisión estudie os detalles, non? E que vexa se poden xurdir algún tipo de problema, que sempre xurden nestes casos, porque de momento a solución parece magnífica e moi potente, non? Atendemos a reivindicación da AMPA do centro para ter maiores espacios para o ensino reglado e público, que é unha demanda deste goberno, milloramos as instalacións da Escola Municipal de Música, vencellamos sinerxias cun centro prestixiado como a Escola de Altos Estudios Musicais vencellados a Filarmonía, seguimos mantendo o espacio céntrico, en este caso a 5 minutos camiñando daqui do Concello, na finca de Vista Alegre, onde están outras instalacións. E creo que aquí todos gañamos, e non temos que facer inversiones de altas cantidades de cartos, non? Valoráronse moitas opciones estes meses, cando decíamos que estábamos traballando. O Cersia non reunía os requisitos de espacio, Ramón Cabanillas obrigaba a facer un desenvolvemento moi importante, a nova ubicación que se plantexaba para a ampliación do conservatorio obrigaba a facer un edificio ex novo. Bueno, creemos que aquí gañan as administracións, gaña a Escola Municipal de Música, gaña o Apóstol Santiago, e eu só podo agradecer a colaboración da Consellería de Cultura do Goberno Central en, polo menos, ter disponibilidade para estudialo e predisposición para aplicalo. Agora queda por ver estas semanas o traballo, ser precavidos, pero temos unha opción moi consistente e vemos luz nun conflito no que nos costou buscar unha solución porque era complexo. Ainda que algúns queran facer tabula rasa, non? Eu non teño unha das funcións ou dos roles do novo goberno normalizar a vida municipal, non? E eu creo que nós non podemos amparar nada que nos atopemos do pasado, por eso levantamos alfombras e derivamos a Fiscalía cando entendemos que pode haber responsabilidades, pero estamos obrigados a non estar co retrovisor permanentemente postos, senón a gobernar, non? O que pasa é que iso é a nosa función. A función do Partido Popular que gobernou a cidade a anterior legislatura é asumir que está nunha época nova, evidentemente que ten que renovar o proxecto, pero a tabula rasa ou a desmemoria, pois a mí me molesta, e sobre todo cando faz determinadas aseveracións como as que onte facía Agustín Hernández, é que parece que o Partido Popular non vai con el nin co seu equipo. E eu podo entender que están nunha nova etapa, pero Agustín Hernández foi alcalde porque iba nesa lista que está sendo en estes momentos en unha campaña investigado por financiamento irregular. E hubo un alcalde que foi o señor Conde Roe, logo hubo outro alcalde que foi o señor Currás, e logo foi outro alcalde de quen pechaba a lista que foi Agustín Hernández. Entón, claro, a desmemoria, a tabula rasa, cando faz determinadas aseveracións e cando está a falar de financiamento irregular, pois, home, a verdade é que a min me perdeu unha provocación. Porque cando faz determinadas aseveracións como as que fixo onte o portavoz popular respecto á recuperación, acusándonos de fariseísmo político, de persecución da iniciativa privada, das concesionarias, cando nos operamos con concesionarias porque ese é o modelo do Concello herdado, e cando é o mismo día que se anuncia que se abre unha investigación por financiamento irregular do propio Partido Popular de Santiago nas campañas onde conseguiron a alcaldía, e se insinúa que pode haber vencello das concesionarias nese financiamento irregular, pois, home, non é o día para sacar peito, salvo que sexas de Bilbao. Creo que Agustín Hernández non é de Bilbao. Ahora imos a Praza da Quintana. Que mañán, chicos, que mañán. É terrible. Sí, se pode.